trouble so hard. Ooh, Lord. Uf, qué aburrimiento, ¿no, Miriam? Pues sí, la verdad que sí, voy a poner estar aquí sentadas. Sí, pues, ¿qué tengo que hacer? ¿Sobrar un juego de mesa? Vale. Espera, e se facemos outro xogo no que nos cuidamos mover? Vale, está. Pois mira, que justamente tiña aquí unha cousa perfecta. Oh, as pelotas de malabares. Sí, vamos. Ven, vamos. Muchas cousas igual, isto chamase malabares. Mira, intenta facer ti. Vale. Aí vai! Como que non se me dá moi ben isto. No, verdad que non é. Pero bueno, intentaremos solucionalo. Teño unha idea. Me cachis na mano, non me contestan. Estaba intentando chamar a Princesa José e Ramón Falcón para que me contestaran e che aprenderan a facelos. E de paso me ajudaran un pouco a mí. Ainda que estou pensando, tamén poden aproveitar a pasión por facer un vídeo, non? Sí. Espera un minuto, non somos este colexio? Sí. Ah, é verdad! Pois imos iniciar aquí o vídeo. Ola, nós somos os nenos e nenas José e Ramón Falcón e aquí empeza o noso vídeo de malabares. Esperamos que vos guste. Ooh, Lord, trouble so hard. Para facer malabares necesitamos unha pelota de malabares ou unha pelota de tenis, pero se non tens ningunha destas dúas na casa, podela fabricar con arroz e un globo. Ooh, Lord, trouble so hard. Agora imos empezar cos pasos máis básicos, que sería cunha pelota. Empezamos facendo a columna ca nosa man dominante. Agora, vamos baixiño e vamos ir subindo. Cando teñamos esta man dominada, vamos a outra. Empezamos con a outra baixiño e vamos subindo. Despois, vamos a pasala dunha man a outra, o arco. Bien, así, o arco. Que son? Vale. Agora poderíamos facer distintas cousas, como por exemplo pasala por debaixo da perna e iríamos ca outra. E para dominar a rapidez, lanzaríamos la arriba, tocamos o chan e volvemos a coller. Primeiro ca nosa man dominante e despois ca outra. E isto sería todo. Ooh, Lord, trouble so hard. Hola chicos y chicas, ahora nos vamos a ensinar algunos trucos para hacer malabares de una pelota por paredes. Agora collemos unha pelota por persoa. Primeiro vamos a coller a nosa pelota ca nosa man dereita. Ahora vamos a tirar a man libre do compañeiro. E cambiamos rapidamente de man. E vades alternando e idelo facer máis rápido se vos vai salindo. Ooh, Lord, trouble so hard. Para realizar este truco de malabares necesitamos ter unha pelota en unha man. Neste caso vamos a ter na dereita. E cando eu diga hacia a man dereita ou a esquerda, todos van a lanzar hacia a man dereita. Se digo a dereita, hacia a man esquerda do compañeiro, e se digo a esquerda, hacia a súa man. Dereita. Dereita. Izquierda. Dereita. Dereita. Ooh, Lord, trouble so hard. Vou vos ensinar os pasos básicos para traballar con dúas pelotas á vez.
Primeiro comezaremos cas columnas síncronas, que sería coller unha pelota en cada mão e voltalas á vez. Empezamos baixiño e imos subíndolles un pouco a altura. Agora seguimos cas pelotas asíncronas. Igualmente debemos coller unha pelota en cada mão e voltalas unha en cada mão. Empezamos baixiño e imos subindo. E xa sería todo. Ooh, Lordy, my trouble's so hard. Primeiro vamos facer o algo simultáneo. Teremos unha pelota en cada mão e tiraremos as dúas pelotas á mesma vez. Este é o arco simultáneo. Ora iremos co arco alterno. O arco alterno é tirar primeiro unha pelota e despois outra. Ooh, Lordy, my trouble's so hard. Agora mesmo faremos a ducha. Para facer a ducha necesitaremos dúas pelotas de malabares. O primeiro que faremos sería lanzar a pelota que temos nunha mão máis ou menos diante da vista. Despois, cando este caendo, rapidamente, a pelota que temos na outra mão cambiarémola por abaixo rapidamente coa outra mão que temos na cima. Isto sería así máis ou menos. Podedelo lanzar por abaixo ou cambiar de mão, por exemplo, así. Ooh, Lordy, my trouble's so hard. Hoxe vou vos ensinar como facer un tutorial para facer a fonte en malabares. Para ello necesitamos dous malabares e poñelos na mesma man, un malabar adiante e outro atrás. Primeiro, para conseguir este efecto, temos que facer que a pelota suba hacia arriba. Facemos a muñeca así e vamos practicando un pouco. Cando teñamos dominado, despois hai que soltar esta, despois cando esta estea máis, desta maneira. Cando teñamos dominado, o único que hai que facer é seguir dándolle voltas. Ooh, Lordy, my trouble's so hard. Anda, mira, Sofía, unhas pelotas. E temos un malabar, podemos xogar aquí. A mí agora que vos feliz tamén. Necesitamos a los espectadores para os salvadores. Pareceme ben. Imos aló. Boas, agora imos enseñar como se xoga a lanzamentos por parellas. O que deberemos facer será colocarnos a unha distancia considerada. Colocar unha pelota nunha man e outra noutra. Cando enseñamos aquí, imos dar a forma para, mentres que lanzamos unha pelota, cambiar a outra para a outra man e recibir a que nos manda o compañeiro. Un exemplo sería isto. E a medida que nos vaya saindo poderemos alejar puntos. Un consello que damos é non crear un de forma para que a pelota non se vaya moi longe. Ooh, Lordy, my trouble's so hard. Agora vou vos ensinar como facer malabares de dous por equipo. Imos comezar cunha pelota na man dereita e na man esquerda, e cando alguén diga dereita, pasamos a pelota da nosa man dereita á esquerda do compañeiro e a que tiramos da nosa man esquerda á nosa dereita. Ímolo facer todo á vez. Dereita. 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 Ahora imos cambiar de lado. Esquerda. Esquerda. Ooh, Lordy, my trouble's so hard. Agora vamos explicar como se fan os malabares de tres. Pon na túa man dominante, en este caso a miña é a dereita, dous malabares. E na túa man non dominante, un. Agora agarras co pulgar un malabar de atrás. Entón, tiras este ao aire máis ou menos á altura dos ollos. Cando esteja máis ou menos á altura dos ollos, tiras este para que podan intercambiar de sitio. Máis ou menos así. Pero cando esteña este no aire, tens que tirar este e así máis ou menos continuamente.
trouble so hard. Boas, hoxe imos vos ensinar como se fan os lanzamentos de 3 pelotas por parellas. Hai dúas persoas e abaixo debería ter dúas pelotas e a de arriba unha. A mão libre que teña a de arriba, a de abaixo, a da contraria, que a mão que teña libre debería lanzar. Un exemplo. Entonces, ahora ten a de arriba dúas pelotas e esta baixa. Terá que baixar. E ahora sí, todo seguido. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ahora xa sabedes facer malabares para impresionar aos vosos familiares ou amigos. Esperamos que vos servira de axuda ao noso tutorial. Moitas gracias por ver este vídeo. ¡Ata logo! Ooh, Lordy, my trouble so hard. Ooh, Lordy, my trouble so hard. Don't nobody know my trouble but God. Don't nobody know my trouble but God.